co cometeu erros evidentes cando no outono pasado se opuxo ao estado de alarma, cometeu un erro evidente cando abriu a restrición no Nadal, dicindo que había que salvar o Nadal e a Semana Santa, con a Semana Santa. e tamén errou cando negaba que pudésemos estar vacinando a cidadanía galega desde principios deste ano. O éxito da vacinación é o éxito máis importante para os galegos e as galegas e ben marcado polo liderato do goberno de España que apostou pola vacinación e que prometeu que neste verán o 70% da cidadanía vai estar vacinado e así vai a ser. Desgraciadamente, Feijó en tantos episodios non estivo á altura de entender esa prioridade que o goberno de España se xestionou con acerto. Cando correspondan eleccións autonómicas, o PP decidirá o seu candidato, pero non estamos pensando en clave electoralista de dentro de 4 anos, sino que estamos pensando en primeiro lugar en fortalecer a reactivación económica e social e en construir un paraugas de protección para os galegos e as galegas e, ademais, pensando tamén en que a próxima cita electoral será as eleccións municipais e eleccións xerais. Conmigo, como secretario xeral, conseguimos os mellores resultados da historia nunhas xerais e nunhas municipais e estarei tamén coa mesma forza para levar o partido a ese mismo nivel de resultados dentro de dous anos nas próximas citas electorais galegas. Este é un partido de militancia... Sigo traballando a carón da militancia do PSDG por unha Galicia de progreso, defendendo un proxecto galeguista e federalista, defendendo un proxecto feminista, defendendo un proxecto ecoloxista e defendendo un proxecto claramente de esquerdas. Creo que esa é a mensaxe da militancia e creo que ninguén estará cometendo o erro de intentar torpedear o mensaxe, o compromiso e a ilusión que a militancia trasladou en todos os procesos de primarias. A prioridade é a crise e respetar neste momento a necesidade de impulso que os cidadán nos piden para este tempo político. Eu xa gañei unhas primarias hai cantro anos contra todo ese tipo de varonías, a gañei nas catro provincias e, dende logo, síntome plenamente acompañado pola militancia do PSDG para seguir avanzando nun proxecto de esquerdas, progresista, que é a alternativa do Feijóo, que quere construir unha Galicia mellor e que percibo que a militancia non quere que poida retroceder. Non vou entrar en ninguna especulación porque o meu deber como líder dos socialistas galegos é plantexar un proxecto que pon, un proxecto en Galicia, por Galicia e para Galicia, un proxecto de esquerdas e un proxecto que ten que fortalecernos para as próximas eleccións municipais e eleccións xerais todos os que queiran sumar terán un espacio no proxecto e na nova etapa que corresponde a ter no futuro, pero é o momento da unidade e de entender as dificultades da cianía fronte á crise. Bueno, eu diría, no ámbito da movilidade, eu quero destacar a rebaixa histórica que se vai dar das peixes da P9 nas próximas semanas, superando un escenario de peaxes abusivas que sufrimos durante décadas Pero a e que tense a producir que producir o antes posible. Espero que poida ser eh, no mes de xullo e, dende logo, o importante é que sexa un acordo duradeiro que permita rebaixar as peaxes ata o final da concesión. E, en segundo lugar, quero salientar tamén que despois de tantas mentiras do presidente da Xunta de Galicia dicindo que, a, que as obras do AVE non finalizarían este ano, Feijó debería estar rectificando e debería estar disculpándose diante de todos os galegos e galegas cando agora xa ten que asumir que esas obras van ser realizar e finalizar de forma xitada. En relación ao um, modelo que quero para Galicia é o modelo de rebaixar as peaxes da P9 e o modelo da conectividade a través da alta velocidade e, desde logo, se si xa hai dous anos descartei que en Galicia pudiéramos establecer peaxes nas autovías neste momento de pandemia o descarto e o rexeito con maior claridade porque a prioridade é facilitar a mobilidade e o modelo é a rebaixa das peaxes da P9 e non establecer novas peaxes para as autovías galegas. Un goberno de coalición das dereitas en España sería catastrófico para os traballadores, para a clase media, para a xente que quere seguir vivindo dentro dun estado de benestar no noso país. O seu modelo supón un retroceso en dereitos e liberdades, o seu modelo implica políticas que xeneran máis desigualdade e, ademais, políticas nas que desconfían de todo o público cando estamos vendo a importancia de defender a sanidade pública, de apostar pola ciencia e pola investigación e tamén de impulsar a reactivación a través da política económica. Creo que... Bueno, que de, en, eh, creo que eh, no no so país xa vivimos con maiorías absolutas do PP en Madrid con Ruiz Gallardón ou con Esperanza Aguirre e se produciron tamén escenarios de maiorías progresistas en España. En Madrid existe un determinado debate moi centralista no que eh, todo o que supoña eh, transferir competencias especificamente a Cataluña, acaba xerando unha enorme reacción e, polo tanto, permite que a dereita mobilice máis electorado eh, nesa comunidade. En todo caso, mmm, dende logo, pensar nun goberno de dereitas coa ultradereita en España é algo que non debemos, eh, non podemos asumir como convinte e, dende logo, eu loitarei con todas as miñas forzas para que no noso país non poida existir un retroceso gobernado por Pablo Casado con Santiago Abascal como orientador desas políticas. Non é un debate, non é unha visión simplista da realidade, sino que eu penso firmemente que un goberno desas características implicaría enormes retrocesos para sectores que coas forzas progresistas conseguiron ter unha vida máis digna. Penso que nas mulleres, penso nas persoas LGTBI, penso en tantos cidadáns que teñen dificultades e que necesitan do Estado para poder sobrevivir, persoas con diversidade funcional, con discapacidade, os dereitos sociais avanzan coa esquerda e retroceden coas dereitas. E non quero ver o meu país retrocedendo. Cando Feijó apoia a manifestación de Colón, pois está asumindo o discurso eh, que ali vai representar Pablo Casado Santiago Abascal se si quere, lles pode mandar unha foto para que lle poñan a foto na foto eh, de Colón deste ano